A área recreativa do Outeiro na parroquia de Covas estrea nova imaxe. A zona foi obxecto de melloras a través dun proxecto que busca humanizar o espazo para dotalo dunha maior afluencia de veciños. Se que nos últimos anos o lugar foi perdendo interese, a pesar de que ali tamén se atopa a Casa da Cultura. Entre os traballos levados a cabo salienta a demolición da caseta da auga veciñal e a creación dunha plataforma de formigón que acollerá a partir de agora os festexos da zona. Tamén se instalou un espazo de xogos infantís, o segundo destas características en toda a parroquia. O proxecto consumouse coa creación dun xardín, sendeiros e a instalación de mobiliario. O que fixemos foi acondicionalo para que siga sendo un parque natural como estaba, pero sobre todo para que faga unha función que nos viñan demandando os veciños, que era trasladar aquí as festas patronales, que non tiñan o campo que tiñan, lle quedaba un pouco pequeno e querían trasladalo aquí, e por iso fixemos esta plataforma para que faga esa función demandada polos veciños. E a partir deso, pois que sirva para disfrute de todos os veciños desta parroquia de Covas, pero tamén de todos os veciños de Meaño que se queiran acercar aquí porque, bueno, como todos podedes comprobar, as vistas son impresionantes e aparte aquí temos un campo en herba abaixo que utilizan os nenos e tamén fixemos aquí un pequeno parque infantil. Dende a Xunta poñen en valor intervencións como esta porque, segundo indican, permiten mellorar a calidade de vida dos veciños das zonas rurais. Seguimos colaborando, sobre todo nas zonas rurais, para a mellora dos equipamentos dos concellos. Esta línea de subvencións de obras de infraestructuras este ano saldrá novamente con unha dotación tamén de 2.300.000 euros. Saldrá en breve para que os concellos podan seguir mellorando as súas infraestructuras. A intervención nesta área de lecer de algo menos dunha hectárea tivo un custo de 60.000 euros, dos que a Xunta chegou uns 40.000.